Muy bien, vos días. Y nada, en primer lugar, quería expresar o meu agradecemento aos organizadores do encontro, na figura, en primer lugar, de María Martín, e despois tamén o propio museo por acoller esta iniciativa que penso que na actualidade é unha iniciativa altamente interesante, que ademais, como vemos, toca unha temática, espero que isto ademais se continúe no futuro, unha temática altamente interesante, sobre todo porque está pouco desenvolta a día de hoxe en Galicia. Por lo tanto, os meus parabéns para o Concello. Digo, para o Concello, para o Museo, perdón. Hoxe, aquí o que me corresponde falar do xacemento do Coto dos Mosquitos en Mosque, un xacemento relativamente novo no sentido de que se coñece, se leva traballando ali dende foi pouco tempo. Ben, este xacemento aparece no contexto da construción da obra da nova cidade deportiva do Real Club Celta de Vigo, en Mos. Está situado, como logo discutiremos un pouco, nunha posición xeográfica curiosa e relevante. Era un xacemento que non se coñecía e a súa identificación inicial debeuse á localización en superficie de algúns restos cerámicos en algunha pequeno camiño, unha pista forestal que atravesaba a zona. Unha vez, pois iso, establecido un área de cautela, cando se empezan o desenvolvemento da obra, que esta é unha imaxe de Google Earth, que aí depende da versión, está actualizada e en algúns hai a excavación, outras non. Aquí ahora mismo donde está esa área desprovista de vegetación, xa hai creo que dous campos de fútbol ou tres, máis unha instalación de vestuarios e demais. Pois bueno, nese proceso de control arqueolóxico vinculado ao desenvolvemento da obra, pois bueno, empiezan a documentarse estructuras e conxuntos arqueolóxicos, conxuntos de material característicos de momentos, como veremos, de diferentes momentos da prehistoria recente. O xacemento comeza a excavarse ao ano 2019 e nese proceso, pois as diferentes fases de excavación que se desenvolven ali están vinculadas exclusivamente ao propio ritmo das obras de construcción desta cidade deportiva. Entón temos dúas áreas grandes, as remarcadas en azul, que son as áreas xa excavadas a día de hoxe, da que a área da que vos vou a falar principalmente é desta área. Esta área chamada Zona 5 excavouse recentemente, rematouse de acabar a mediados, final do ano pasado, bueno, durante o ano pasado, e aínda non temos información procesada concluinte, pero bueno, alguna cousa diremos. Esta intervención dirixe a Herminia Pérez Rodríguez y vale, perdón. Bien. Y a día de hoxe, es decir, a siguiente fase de excavación prevista é a que está delimitado en morado. Cal é o interese? Bueno, ainda que comentaremos despois, esta área é unha área, desde o punto de vista arqueolóxico, especialmente significativa, porque está na vecindade dun conxunto megalítico coñecido, entre o que está este túmulo excavado por Marguelina fai algúns anos. Por lo tanto, é unha área, como veremos, cunha intensa ocupación durante a prehistoria recente, en a que se deberían de superpor no tempo diferentes fases de ocupación, dende cando menos o neolítico, ata, evidentemente, fases finais da idade do bronce. Vale, nese proceso dunha excavación continuada durante iso, no ano 2019, pois este proceso mobilizou unha cantidade de recursos humanos e recursos económicos por parte do Real Club Celta de Vigo que permitiu, pois bueno, a excavación dun área significativa. Na actualidade, creo que excavada en unha superficie en torno aos 60.000 metros cadrados e moi probablemente, se se completa as fases de construcción que están previstas dentro da cidade deportiva e se siguen excavando esas superficies arqueolóxicas, que será o que aconteza, pois bueno, podemos enfrontarnos con xacemento excavado en área próximos 100.000 metros cadrados. Por lo tanto, é unha superficie moi significativa e que fai este xacemento un xacemento interesante no sentido de que temos unha ventá aberta moi grande para coñecer a realidade espacial e como se organiza o espazo nun xacemento deste tipo, que o problema que temos moitas veces a hora de coñecelo son xacementos moi extensos e cando as excavacións están vinculadas pois, a trazado de autovías, por exemplo, que teñen un ancho e unhas medidas que están condicionadas a esa caixa onde se vai a efectuar a obra, pois bueno,
impídenos un pouco entender esa realidade espacial. E aquí, por sorte, creo que vamos a poder ter unha aproximación interesante a esa realidade. Ben, claro, en un sacemento, entre comillas, normal, teríamos que empezar por explicar a estatigrafía, pero claro, neste caso, sacementos deste tipo realmente non teñen unha estatigrafía ca idea que podemos ter de aplicar unha matriz Harris, non? É dicir, estamos en secuencias edáficas, semellante á realidade descrita fai un momento para o sacemento do Monte dos Remedios, no que temos un chan, do punto de vista edáfico, cos seus horizontes ABC, pouco desenvolto, en el que, sobre todo en ese horizonte B, é dicir, o que está menos afectado polo proceso de edafización, pois, bueno, se concentra o grosso do material arqueolóxico que aparece asociado ás estructuras. O marxe diso, evidentemente, donde podemos atopar unha estatigrafía de natureza máis arqueolóxica, de natureza máis antrópica? Pois, evidentemente, no interior das dos diferentes tipos de estructuras que existen ali. Como veremos, ven esas estructuras asociadas a fondos de cabana, ou neste caso, pues, estructuras asociadas a pequenos silos, ou outro tipo de estructuras. Así sí que temos estatigrafías de orixe humana. Pero que estatigrafía original do sacemento é unha estatigrafía que realmente non se pochaba estatigrafía, é un ambiente exclusivamente edáfico. Esa vez se pode percibir que, bueno, que non ten un desenvolvemento moi grande. A zona, ainda que aparentemente estaba intacta cando se empezaron as obras, sí que se percibiu no proceso de excavación que tiña afeccións grandes. De feito, esta área que se ve polo medio que non ten nada, non é porque non se excavara, é que había unha serie de colectores de captacións de auga antigos da segunda mitad do século XX, que evidentemente esa área do sacemento está completamente arrasada, ¿no? Ben, para non ser así moi reiterativo, é dicir, vamos a facer presentar un pouquinho as principais tipos ou variantes de estructuras que se identificaron nesta área de excavación e que podemos resumir en estas 4 grandes variantes, non? Algúnas cimentación relacionadas con elementos de delimitación do espazo, empalizadas ou outro tipo de solucións, evidentemente fondos de cabana, que aquí diferenciaremos entre fondos de cabana con cimentación continua ou fondos de cabana delimitadas por postes. E normalmente o que hai moitas veces é unha mestura das dúas solucións constructivas. O elemento que quizáis fai máis significativo a este sitio, a presencia de longhouse, temos, como veremos, varios exemplos diferentes, é unha moi significativa de estructuras dese tipo, e despois, evidentemente, esa superficie está chea de buracos de postes, dos tipos de estructuras excavadas en negativo no xabre, que son difíciles de interpretar na actualidade, pero evidentemente estarían relacionados con os contextos habitacionais que se describen neste sitio. Vale, estructuras ou cimentacións vinculadas a elementos de delimitación do espazo, coñecemos algunhas nas áreas excavadas, en a que non son tan significativas como no caso do Monte dos Remedios, que delimita perfectamente a área do sacemento. Temos varios tramos que, en fin, non teñen, o sea, non se relacionan en unha morfoloxía diferenciada da que observamos noutras partes do sacemento, e que entendemos que no estado de conservación do mesmo se poden relacionar con iso, con elementos de delimitación do espazo, empalizadas ou outro tipo de solucións. Como non son especialmente significativas, non vamos en prácticamente, por exemplo, logo comentaremos con que a distribución de materiais non soen ter material dentro, a diferencia de outras solucións que vimos hoxe. Ben, despois, mundo de fondos de cabana e estructuras que se poden relacionar ben con cabanas habitacionais, ben con cabanas de outra función, porque unha das cousas moi interesantes que permite, unha das conclusións moi interesantes que permite extraer este sacemento, é que en toda esta realidade que chamamos fondos de cabana, sempre vai un pouco implícito a idea de que son contextos, o sea, son unha cabana de habitación, pero dadas as diferentes e a gran variedade de dimensións que teñen cada unha delas, hai que buscar explicacións, e que non todas son estructuras de habitar, sino que outras teñen que ver con talleres, probablemente entornos de almacenamento e demais. Iso hai un traballo aquí de segregación e de análise espacial e de cuantificación de todas estas estructuras moi interesante, que estamos en ello. Ben. A fondos de cabanas, pois evidentemente ese tipo de estructuras non difiren en nada o que xa se comentou hoxe, evidentemente tamén no que se comentou, na que tamén se estuvo comentando onte. Normalmente son morfoloxías abertas, dobles, ben de cimentación corrida, ben en casos
estas cimentacións continuas complementanse con buracos de poste, ainda que non sempre non sepa acontece. Algo que é tremendamente interesante, e logo falaremos, e logo o comentaré en detalle, é que no interior destas estructuras máis grandes, máis pequenas, dunha forma ou doutra, prácticamente non hai rexistro arqueolóxico no seu interior. Nos recheos que se atopan no rechol desas estructuras en negativo, sí que aparecen cousas, pero aparecen cousas, entendamos, en sentido secundario, é dicir, como parte do proceso de construcción dese elemento, que se recollen, evidentemente, sedimentos, terras que están por ali, e aí acaban entrando cousas. Pero que os interior das cabanas están literalmente limpas. E iso, o veremos que ten unha componente espacial altamente, altamente interesante. Vale, aí realmente non teño na cabeza o número, pero creo que hai máis de 50 estructuras documentadas no xacemento a día de hoxe que podamos vincular con estructuras cabanas, ben habitacionais, ben de outro tipo de funcións. Pero o que sí que máis chamativo deste xacemento é o tema das estructuras que están na lóxica do que se chama en este tipo de contextos arqueolóxicos como longhouse. Teño unha distribución concreta ao longo do xacemento, non ese horror vacui que podíamos observar na lámina anterior, no que as estructuras que están aí remarcadas en vermello, despois hai buracos de poste e outras estructuras a negativo por todos lados, non? É dicir, están en sitios moi concretos. Curiosamente, en dúas dos ocasións teño unha disposición pareada, en un caso comparten incluso muro, é dicir, non sabemos se eran coetáneas e que esa unha estructura tipo un funcionamento, deixase e construíse outro lado, non o sabemos. E depois hai outra, por exemplo, que ten unha solución de doble sistema de buracos de poste. Vale, ten un exemplo, unha delas, perfectamente delimitada, uns buracos de poste, unha distribución regular, un tamaño regular, tamaño, como se pode ver na escala, que sí que se podería entender cun contexto de cabana de habitación, nese sentido, pero, como comentaba, os seus interiores están prácticamente ou sin prácticamente limpos de rexistro arqueolóxico. Este exemplo, por exemplo, con esa solución de doble liña de postes que vedes aquí, non é que existira outra estructura hasta lado, non hai, excavouse e non había, é dicir, aquí por a razón que é esa, existía isto ou ben existía outra estructura asociada que non tiña continuación, unha especie de alpendre pegado a esa estructura e demais. Son estructuras, como se pode ver, grandes, polo tanto, compatibles coa súa funcionalidade de carácter habitacional, pero limpas de rexistro arqueolóxico. Outro exemplo, digamos antes, de estructura xeminada, aí onde que comparten as dúas estructuras, comparten unha parte da súa estructura, é dicir, están pegadas e probablemente compartían parte do entramado de madeira que conforma a estructura. Pero, sobre todo, de todas estas longhouse, a que máis destaca é esta. Vale. Apareceu, ademais, xusto no límite máis septentrional da área de excavación, prácticamente ao límite, esta marca negra é o límite propiamente de excavación nesta área, e o que atopamos é unha estructura que, se non recordo mal, está en torno aos 16 metros de longo por 2 metros e algo de ancho, a estructura naviforme, é dicir, non é un caso único, creo que en algún momento onte, e supoño que tamén se fala deste tipo de estructuras, coñecemos algunhas, polo menos están publicadas en contextos do noroeste, pero non son habituais, son estructuras moi particulares. E a súa xeito de construcción consta pois de unha gavia corrida, pero que no seu interior, non sei se aprecia, ten os socos dos buracos de poste, é dicir, fixo unha cimentación corrida, e despois aí dentro apoyáronse os buracos de poste, os apoyáronse os postes en buracos independentes. O acceso, en principio, estaría por aquí, aquí hai unha área que está en branco porque hai un tocón dunha árbore, ten estes apéndices aquí, e, de novo, a mesma realidade descrita en outras estructuras neste xacemento. O seu interior, prácticamente, non deu elemento arqueolóxico algún. Recuperáronse materia e, sobre todo, no recheo das zanxas, dos elementos de construcción, dos elementos constructivos, das zanxas, das gavias, pero dentro non se atopou prácticamente nada, non se atopou ninguna estructura de combustión, que tampouco son especialmente abundantes neste xacemento, e cando se identifican aparecen fora das estructuras, polo menos das estructuras que son máis fácilmente identificables visto nunha perspectiva espacial ampla, é dicir,
están un poco segregados de esa realidade. Ben, dende o punto de vista do rexistro arqueolóxico dos restos mobles, é dicir, a esmagadora maioría son cerámicas de natureza lisa, máis ou menos fragmentada, e que en moitos casos son difíciles de posicionar no tempo, é dicir, as súas características, sí, a maior parte nos remiten a momentos da Edade do Bronce, pero é difícil precisar. O que si hai unha porcentaxe significativa de cerámica decorada, torno ao 10% da colección total, eu creo que a día de hoxe, co que se excavou no último ano de máis de 5.000 elementos rexistrados, é dicir, entre cerámicas, líticos e demais, e dentro desa cerámica decorada, a súa esmagadora, o sea, a maior porcentaxe, son cerámicas de tipo de tradición campaniforme. Despois saberemos que hai unha cerámica de tradición máis antiga, pero bueno, esencialmente o que está decorado fundamentalmente son cerámicas campaniformes. Dende o punto de vista da industria lítica, o que temos son na maior parte industria lítica tallada, sobre rochas, sobre variantes de rochas locais, cuarzos e demais, industria lítica pulimentada en anfibolitas, machados, cousas do estilo, pulidores, muiños, o sea, bases e moventes de muiños, e prácticamente pouco material, pouca industria fabricada de materias primas de tipo alóctono. Cando digo materias primas de tipo alóctono, estou pensando fundamentalmente en siles, hai moi pouquiños elementos en siles, e a maior parte destes elementos son elementos non retocados, son lascas, productos de talla, pequenas láminas, é dicir, non temos raedera, non temos, por exemplo, a cousa que teríamos que ter un tipo de contexto como este, como son puntas de frecha. É altamente curiosa a inexistencia en todo este rexistro de puntas de frecha, por exemplo. Ben. E despois, temos aí unha porcentaxe moi pequena de outros elementos, entre os que destaca un pequeno elemento metálico, probablemente un fragmento de unha punta palmela. Pero, bueno, o estado de conservación que ten non é moi adecuado, e, ademais, é unha parte pequena, probablemente, ou, bueno, é a parte do que sería a parte inferior, é dicir, a parte do enmangue desa punta, e, polo tanto, non é de todo característica. É dicir, como decíamos, e creo que unha realidade que é constante polo que se está vendo aquí, e polo que se vivo antes seguro, e que este tipo de sitios o que dan fundamentalmente cerámicas. Outro resto de rexistro é máis limitado. Vale. Dentro desa... Estas dúas pezas proceden da área que se excavou o ano pasado e son prácticamente os dous únicos elementos que nos falan dunha etapa pre-campaniforme, ou polo menos que ten un aspecto máis antigo. Chama a atención, como veremos, que esta área está chea de túmulos megalíticos. Por lo tanto, esos túmulos megalíticos, como que vimos antes, son túmulos megalíticos que teñen aparentemente unha cronoloxía antiga, que estarían cando menos no cuarto milenio. Pois entre o rexistro arqueolóxico recuperado neste sitio, a día de hoxe non temos elementos que permitan ir tan atrás no tempo. Probablemente existan, digo, nese conxunto tan abundante de cerámica lisa, hai determinados tipos de cerámica, se non teñen elementos decorativos concretos ou formas moi concretas, de diferenciar procesos máis antigos. Pero, bueno, probablemente esa zona tuvo unha ocupación máis antiga. Por lo tanto, en ese escenario, como referencias a unha ocupación probablemente da segunda metade do terceiro milenio, dentro desta idea do neolítico final ou calcolítico, como queramos definir, pues teremos algúns exemplos de cerámicas impresas, cerámicas incisas da tradición do tipo peña. O cerámica que, bueno, que coñecemos, como veremos, ben nesa zona, tanto en contextos funerarios como en outro tipo de contextos. O grosso da cerámica decorada, pues bueno, o mundo campaniforme. Vale, temos diferentes solucións, fundamentalmente cerámicas de tradición, cerámicas campaniformes de tradición marítima e campaniformes de tradición xeométrica, moi abundantes. De feito, veremos que, ademais, teñen unha distribución particular ao longo do xacemento. Dentro de, despois tamén, contedores de almacemento asociados a este mundo de cerámica campaniforme de grandes dimensións, algún deles con cordóns paralelos pegados ao borde, aí está un exemplo da última campaña de excavación. E despois temos algunhas particularidades, bueno, a cerámicas de tradición campaniforme con decoración de cuncha non son excepcionais, pero sí, atopamos algúns fragmentos que recordan a solución de tipo ciempozuelos, tipo palmela, que polo que coñezo en bibliografía non é algo do que teñamos constancia a día de hoxe en Galicia, pero bueno, hai que unha cosa que habrá que explorar. Ben, que é o interesante neste senso, de novo, de ter unha superficie excavada en estas,
en esta extensión, que podemos entender a realidade espacial, es decir, podemos entender que acontece a efectos espaciais aí. E unha cousa que se observa, ainda que, bueno, a superficie grande, a imaxe, pois igual non permite que podades observar, é que esos círculos están marcando áreas de concentración de elementos arqueolóxicos, es decir, fundamentalmente cerámicas, industrias líticas e tal. E si se pode apreciar, son excluintes, están sempre fora desas estructuras. Son elementos que están profundamente segregados de do que son os elementos arquitecturais, es decir, os elementos de estructura. E neste senso, por exemplo, a cerámica campaniforme ten unha distribución prácticamente exclusiva nesta área. De feito, curiosamente, das primeiras sondaxes que se fixeron para avaliar a zona, caiu no medio desta concentración. Si nos movemos 10 metros para un lado, non atoparíamos nada. Iso tamén é algo altamente importante, porque estes sedimentos o que teñen son áreas con moita concentración, como podemos ver aquí de material, pero hai áreas enormes e intermedias no que non hai nada. Por lo tanto, a hora de analizar e entender estes sedimentos, é necesario abrir superficies grandes, senón podemos estar subestimando a extensión e o contido deste tipo de sedimentos. Bueno, pues nesta área, que hai alguna estructura cerca, temos unha concentración enorme, fundamentalmente cerámica campaniforme, evidentemente tamén cerámica lisa. En cambio, no resto, temos únicamente nesta área norte do sedimento, únicamente atopamos ese, un individuo de cerámica con decoración campaniforme, ademais, neste caso, con decoración de cuncha. O resto son cerámicas lisas que encaixan perfectamente ao longo de fases avanzadas, incluso finais, semellantes, quizáis, o, como nos contarán logo, como nos contará Eduardo, o sacemento do Monte das Cabanas, que está cerca, ali no campus universitario, e que permítenos ver que es aí esa segregación espacial tremendamente marcada, ¿no? O sea, que é algo que me parece altamente significativo. De feito, unha das cousas que pensamos facer no futuro é un estudio espacial potente de toda esta realidade, porque, claro, estes agregados, estes clúster que se identifican, teñen que ter algunha explicación. Probablemente sean áreas de limpeza. Es decir, eu creo que a impresión que dá este sacemento, unha vez excavado e visto en unha extensión ampla, é que o abandono e a reocupación deste tipo de escenarios é un abandono, sobre todo, organizado. E, polo tanto, nese proceso de que se abandonan para mudarse a outro sitio, para entendernos, utilizando esta expresión, o que se faciera deixar a área limpa. Probablemente as estructuras se medio desmontaban e todo o que estaba no seu interior, todo ese lixo, se deixa en puntos concretos. Un proceso, creo que, de abandono moi organizado, moi parametrizado, porque senón non ten sentido que as estructuras, todas as estructuras, aparentemente todas as estructuras que identifican, non teñen no seu interior prácticamente nada desde o punto de vista do registro arqueolóxico. Non ten unha explicación. Poderían ser cuestións de natureza de conservación, de conservación do elemento arqueolóxico, que, de feito, algo moi significativo que se observa no material e que neste tipo de sacementos o proceso de enterramento do registro arqueolóxico, que non está asociado ao recheo das estructuras, é un proceso de enterramento moi lento, porque o material arqueolóxico, cando se recupera, hai unha diferencia moi importante entre o estado de conservación da cerámica que está cara arriba con respecto á cara da cerámica que está pegada á terra. A esa superficie que está pegada á terra, o estado de conservación é óptimo, non ten ningún tipo de erosión, e, en cambio, as superficies que están expostas cara arriba están altamente degradadas. Por lo tanto, iso é indicativo de que son procesos longos de enterramento. Este tipo de medios xeolóxicos non xeneran cantidades de sedimentos sustanciais como para que as cousas se enterren con rapidez. De aí o problema das estratigrafías que temos, que non son exactamente estratigrafías. Vale. Cronoloxía. Ben, ainda que xa apuntamos alguna idea, dende o punto de vista do registro arqueolóxico, é dicir, as datacións, ainda estamos en proceso, estamos pendente de pechar un contrato de investigación co Centro de Vigo para facer toda a parte de investigación de todo este conxunto material e demais, e evidentemente iso tamén implicará datacións e outro tipo de analíticas complementarias, e que, dende un punto de vista dos elementos estructurais, e dicir, o que está claro é que temos conxuntos que se relacionan con esta lógica estructural, que son en momentos avanzados da idade do bronce. Despois, todo o resto de elementos estructurais que temos representados por ali, pues evidentemente se moven en contextos de toda a prehistoria recente. Entón, para poder precisar iso, teríamos que ir ao registro arqueolóxico, que un pouco que nos pode afinar esa datación, salvando iso,
os elementos estructurais máis característicos, non? Que son ese formato tipo longhouse. E aí, a ese nivel, pois, bueno, temos algo, algún elemento, algún indicio de cerámica que nos move en cronoloxías dese neolítico final, dese calcolítico, como queramos definir, iso, probablemente nesa segunda metade do terceiro milenio antes de Cristo, e despois o que temos, probablemente, o sea, probablemente non seguro, é unha ocupación continuada, unha reocupación continuada dese espazo ao longo do segundo milenio antes de Cristo, de xeito máis ou menos contido, é dicir, nun momento da idade do bronce. Iso é o que dá o rexistro arqueolóxico. Despois, cando se faga a batería de datacións numéricas por datación por radiocarbono, pois, bueno, o problema que teñen a datación de radiocarbono de estructuras é que non sabemos ben que estamos datando, polo tanto, poden ser calquera cousa. Pero, bueno, aquí creo que é interesante e esperemos que poder desenvolvelo e datar directamente, porque moitas das cerámicas sí que teñen adherencias internas de natureza orgánica, aparentemente orgánica, e, polo tanto, iremos a datar directamente iso, se non a cerámica, que ten algún problema de datación directa por termoluminiscencia. Bueno, esa rematando, que creo que xusto tempo, vale. O xacemento do Coto dos Mosquitos sitúase, que non o comentei ao principio, está no sur da ría de Vigo, atópase nas estribacións, o sea, na divisoria entre a cunca do río Louro, polo tanto a cunca do río Miño, e a cunca do Valdo Fragoso, que é administrativamente prácticamente casi todo o concello de Vigo. Ben, dende o punto de vista arqueolóxico, esta área onde se atopa o xacemento é unha área que está plagada, é un conxunto megalítico moi coñecido, moi extenso, que vai de xeito paralelo á depresión meridiana por onde se empraza o Val do Louro, pero que a súa distribución, é dicir, a súa emprazamento, e ademais aquí para xente que este interesada no mundo dos petróglifos e demais, a súa emprazamento é totalmente excluinte de calquera manifestación de arte rupestre, que está concentrada aquí no Mauso, entre nos montes que están entre o Concello de Vigo e o Concello de Nigrán, ¿no? E unha área que non é única, é dicir, aparte deses conxuntos megalíticos que coñecemos, tamén coñecemos outros lugares con cerámica de tipo campaniforme e, evidentemente, outras solucións, todas incluídas dentro desa segunda mitad a partir da segunda mitad do terceiro milenio e o longo do segundo milenio antes de Cristo, por exemplo, pois aquí exemplos de cerámica de tradición tipo peña, cerámicas inciso impresas, das covas do Folón, dun dos túmulos de Coto Grande, aquí en contextos habitacionais ou cultuais, e aquí contextos funerarios, cerámicas, outro exemplo de cerámicas campaniformes asociadas a enterramentos secundarios como no túmulo de Chan de Prado, cerámicas de momentos avanzados, la idea do bronce como exemplo deste tipo de recipientes con disitación no borde, que nos falarán hoxe del Eduardo, no xacemento do Monte das Cabanas, ou cerámica xa máis peculiares tamén en contextos menos coñecidos como son os contextos en cova, na escova da Trapa, con recipientes desta naturaleza. Polo tanto, este xacemento inscríbese nun área xeográfica cun rexistro arqueolóxico para a prehistoria recente, utilizando un marco amplo cronolóxico moi potente, e probablemente non estemos ante un asentamento único, sino que forma parte dun conxunto habitacional que se desenvolve durante todo este período e que está vinculado fundamentalmente a todas estas áreas altas, ¿no? O sea, que non é unha illa nunha realidade que non existe nada, non é parte dun sistema de ocupación do territorio moito máis complexo, e que se facemos caso, evidentemente, dos contextos megalíticos, pois terían que arrancar polo menos no cuarto milenio antes de Cristo. Pero deses contextos habitacionais, sobre todo o sitio arqueolóxico, fora do ámbito funerario, do ámbito dos túmulos, a día de hoxe non coñecemos nada, pero ten que estar. Bueno, hai datacións por todos valos, hai en contextos antigos documentados tamén. Vale, e creo que con isto nada máis. Gracias.